Vai falar a continuación Antonio Giz, o director de Galicia Digital, para explicar brevemente o proxecto Manuel Rodríguez López. Máis que a exposición, o proxecto que engloba todas as accións relativas a este escritor, a este amigo. Moi boas tardes, moitas gracias a todos por vir. Para todos os que participamos neste proxecto é un motivo de satisfacción, un día como hoxe, dar un paso máis nesta historia que empezou sendo unha simple idea, unha ilusión, e que pouco a pouco se vai facendo realidade. Empezou como unha idea hai moitos anos, non sabería decir cando, porque obviamente a semente de todo este proxecto non somos nós, obviamente non é Galicia Digital, non é ninguna das institucións que apoia, sino o propio Manolo, que cos seus feitos, coas súas obras, plantou esa semente que nos, hai un par de anos, empezamos a alimentar para que medre e dé lugar ao proxecto Manolo Rodríguez López. Este proxecto, pois, como vos decía, empezou hai un par de anos coa web na que se pretende recoller a vida e a obra de Manuel Rodríguez López, que empezou no seu momento en castelán, en galego e en inglés, entendendo que o importante deste proxecto era darlle a maior difusión posible, e esa foi o noso primeiro paso o ano pasado. Neste ano tiñamos unha serie de ideas, unha serie de compromisos respecto ao proxecto, que afortunadamente fomos cumplindo, como foi, por unha parte, pois a versión en catalán da web. Desde un primeiro momento entendimos que un traballo sobre Manolo Rodríguez non pode estar completo se non se atende a súa faceta de emigrante, a súa vida en Cataluña. Outra parte deste proxecto, por suposto, a exposición itinerante que se inaugurou primeiro en Paradela e que agora se inaugura en Lugo, e a idea é que despois percorra Galicia contando quen era Manolo Rodríguez e que fixo na súa vida. A partir de hoxe, como pudestes ver ao entrar no museo, está tamén a oficina móvil que percorrerá as cidades onde este a exposición para darlle máis difusión, se cabe, a todo este proxecto, pero iso é o que temos feito ata agora, pero non é todo. Nos queremos seguir no futuro con novos traballos, con novas ideas. Entre elas, hai un par delas que xa están moi claras e definidas. Por unha parte, un audiovisual, un DVD dedicado a Manolo Rodríguez, e por outra parte, a publicación das súas obras completas, coa inestimable colaboración de Darío Xoán Cabal. Todo isto, por suposto, é froito do traballo de moita xente, como falábamos antes. Galicia Digital pretende ser simplemente a canle que guíe todos estes traballos e todas estas ilusións, pero todo isto sería imposible sin contar, por suposto, coa familia de Manolo Rodríguez, con Irene, con seus fillos, Santiago e Enrique, con todos os que nos apoiaron desde o primeiro momento, por suposto tamén co decidido impulso das institucións, Concello de Paradela, Concello de Lugo, Deputación Provincial de Lugo e Secretaría Xeral de Política Lingüística. E todos estes compromisos e todo este cariño por Manolo impúlsanos a seguir, non podemos parar aquí. Entonces, eu co permiso de Irene, co permiso de Manolo, de Enrique e de Santiago, quero dicir que hoxe, despois de todo este traballo, xa nos consideramos parte da familia de Manolo Rodríguez, e como familia non podemos fallar, non podemos parar neste momento. Simplemente decir que seguiremos traballando e que esperemos moi pronto poder presentar moitas outras cousas dentro deste proxecto. Moitas gracias a todos.